Bueno, gracias, boa noite. Moitas gracias por invitarnos a este ciclo que remataose. Nada, decirvos que este é un proxecto novo. Eu habitualmente, bueno, estou tocando a trío con Iago Mudiño no piano. E Bruno Cocedo na batería. Bueno, a este formato pues engadimos a este señor que toca o oboe e o corno inglés, que chamase Benjamín Otero.
e que gravamos aí un disco que saldrá a venta en breve, do que irei falando ao longo un pouco ao longo do concerto, vale? Bueno, gracias.
O que iba dicindo, todo este repertorio está un recopilatorio realmente de 3 discos, non? Pero sobre todo imos tocando do último, que chamase, ten un nome bastante curioso, que é Unruhe. Bueno, este palabro resulta que un día lendo algo por aí que non lembro, é dun termo ornitolóxico que fa referencia ás aves cando están en cautividade, aínda que estén en cautividade, teñen a necesidade de migrar, aínda que hayan nacido en cautividade, non? Entón, bueno, pois, parece un termo interesante para traballar en el e facer unha escolma así de temas que darán o nome a este disco. Decir que na parte artística traballou xente como Tropio Rodríguez, que é un fotógrafo que involucrouse moitísimo neste traballo e conta ademais o disco físico, un libreto e tamén unhas verbas de Susana Dins, que é unha gran escritora que tuvemos o placer de contar tanto con o Tropio como con Susana. É dicir que está publicado pola Central Folke e bueno, pois pouco máis que contar. Non está todavía a venda, saldrá en 2 semanas ou algo así, pero bueno, se a alguén lle interesa, non dubide en preguntar que fixo que está por aí. O que estamos tocando é o que decía, un recopilatorio de temas tanto do primeiro disco, que chamase 16 do 4, e algún tema de outro disco que non ten moito que ver con isto, pero sí que ten que sobre as cantigas de Alfonso X, que con varios cantantes e tal, e tocamos a cantiga número 78 en medio de todo este menjunje de repertorio. Gracias.
Gracias. Bueno, moitas gracias. Imos ir rematando a noite. Gracias ao Teatro Colón, á Diputación da Coruña por contar con nos, o equipo técnico do Teatro Colón, que estuveron a nosa disposición todo o día, xente encantadora, a Bojan, por o seu traballo, perdón, a avisa da última hora, a Breixo, polas luces, a Central Folque por contar con nos, e eu especialmente quero dar as gracias a estes pedazos musicazos, como son Iago Modini no piano. Bravo. Bruno Cocedo na batería. Bravo. Bravo. E Benjamín Otero no oboe corno inglés. Pois ímonos despedir con un set aí de pezas. Nada, a última vou dedicar a miña filla.